Bueno, pois imos a explicar a parte de meter datos reproductivos e consultalos no Gesgandroid, vale? O Gesgandroid é unha parte complementaria ao online de Gesgando, en ningún caso a reemplaza, vale? Simplemente é un método para introducir fácil e ver as accións de reproducción. Entonces, o que imos facer é darlle a recibir. Entón, en recibir temos o usuario e contrasinal que usamos para entrar en Gesgando. Este usuario, este contrasinal, lembrade que se renovan cada ano. Entonces, se o darlle a acceder sale da aplicación ou dá algún tipo de error, seguramente sea porque a clave non está ben metida ou porque o usuario este caducado e xa que chamar a Xeragro para renovalo, vale? Entonces, se todo vai ben, pasaríamos á selección de explotación, que aquí sería a nosa explotación. Marcaríamos os datos a baixar de online de Gesgando, vale? Neste caso vou baixar isto, pero baixaríamos todo o que nos correspondería baixar. E aquí marcaríamos pois, o período que queremos consultar. Unha vez que temos isto marcado, damos a descargar a explotación e nos descarga estes datos. Compre dicir que cada vez que eu fago isto, cada vez que veño a recibir datos e lle dou a descargar a explotación, se inicia un proceso en segundo plano de descarga de datos. É dicir, vaime descargar os datos de vacas e accións de vacas, vale? O resto non, o resto hai que vir aquí a descargalos. Cada vez que se queiran descargar mostras de tanque, medios de tanque, recontos celulares, producións, touros, examinadores, etc., hai que vir aquí obligatoriamente, vale? Non van a entrar os controles de legal por aquí automáticamente, ni van a entrar por aquí automáticamente os controles de control leiteiro. Os datos de reproducción si se van a sincronizar automáticamente, o teléfono fai unha consulta en segundo plano cada hora aproximadamente, e descárgase os datos que haia da aplicación de vacas e accións de vacas reproductivas, vale? Entonces, ese proceso pode fallar en teléfonos onde teñamos aplicacións instaladas que fagan que a batería dure máis no teléfono, que limpiar archivos secundarios ou calquer programa destes que teñamos de terceiros que nos bloquee aplicacións en segundo plano, pode ser que non funcione este proceso automáticamente. Entón, hai que vir aquí a darlle a descargar os datos despois de metelos. É moi importante isto porque a hora de meter accións tamén se crea un proceso en segundo plano que vamos a ver despois. Entón, unha vez que temos os datos descargados, temos de volver e vamos á parte de reproducción. Vale, en reproducción teremos aquí a nosa explotación, poderemos elegir o método de identificación que queremos para as vacas cando nos salgan ahora na consulta, neste caso temos nombre corto, podemos ordenalo pois, por calquera dos métodos de identificación da vaca, en orden ascendente ou descendente. Entón, se eu pincho ahora pois, no listado de animales, vamos a ler unha lista de 20 registros que son vacas e novillas, vale? Se eu pinchara pois, listado de vacas, só me saldrían as vacas. Se pinchara nas novillas, só me saldrían as novillas. Se quixera ver cales son as vacas secas, pois pincharía en vacas secas. Bueno, cada botón destes é un contador, o sea, é un contador de registros e os registros que estamos pedindo, vale? Entonces, se eu pois, vou a vacas, vemos que temos 10 vacas, pois, por cada vaca temos o símbolo do estado no que está, que é o mesmo que sale aquí de lado, a identificación que seleccionamos para ver a vaca, neste caso sería o nombre corto, os días en leite no que se encontra a vaca, fecha de nacimiento, número de lactación na que está, data de parto, de último parto, data de secado previsto, data de parto previsto, vale? E así en todas as vacas. Nas novillas sería fecha de nacimiento, a idade, non temos lactacións, e a fecha de última inseminación, vale? A parte do parto previsto e o secado non o teríamos en novillas. Bien, entonces eu se vou a vacas, vamos a ver unha vaca en concreto, por exemplo,
Vamos ver esta. Vale, aquí estamos vendo o nombre corto, o número de saneamento, días en leite, todos os datos que teñamos da vaca no resgando, vamos ver aquí, e as últimas 6 accións de reproducción. Vale, se quixéramos ver máis en detalle as accións, pinchando na lupa e entrando nelas, pois, por exemplo, queremos ver esta inseminación, pinchamos nela e veríamos os datos desa inseminación. Neste botón borraríamos a acción. Entonces, hai que ter moito cuidado con este botón, porque este inicia un proceso en segundo plano de borrado de accións que teñamos no teléfono no online. Este teléfono borraría accións tamén no online. Entonces, hai que ter cuidado con el. Simplemente debemos de usar cada vez que cometamos algún error, pero hai que ter cuidado con este botón, vale? Para pechar esta ventana, ou ben lle damos para atrás, ou ben pulsamos a aspa. De acordo? Entonces, ahora aquí, se quixéramos meterlle máis accións a este animal, aquí no símbolo de máis da dereita, pulsaríamos nele e nos desplegaría as accións que temos permitidas de darlle a este animal, vale? Neste caso, pois é un celo, unha inseminación, un diagnóstico de gestación, un descarte e unha baixa. Si seleccionáramos outro animal, por exemplo, este que está gestante, ao darlle o máis veríamos outras accións, vale? Ao estar gestante non temos inseminacións, non temos celos, vale? Simplemente, pois para darlle acción, vamos volver ao de antes, para darlle acción, pulsamos o máis, pois se queremos darlle outra inseminación, daríamos o icono de inseminación, seleccionar, el dinos cal é a inseminación que lle correspondería, aquí pois seleccionaríamos a fecha na que queremos inseminala, que tipo de inseminación, que dosis, si temos os inseminadores baixados, pois aquí elegiríamos que inseminador, os touros que teríamos que ter configurados antes en Gesgando para ter unha lista de touros no teléfono, vale? É unha opción en principal, touros, asignar touros por explotación, que aí é onde lle decimos que touros queremos que nos baixe no teléfono. Pois aparecería aquí nesta lista, arriba os recientes, vedes que antes pinchei sin querer Joggins e entrou nel, pois o mismo se eu lle dou ahora a Santo, elixiría a Santo, e se lle volvo dar, vedes que os recientes pois son Santo e outro. Entonces vamos a dar a Santo. Aquí, se o celo fora natural ou se fora inducido, poderíamos darlle o tratamento igual que en Gesgando, vale? Entonces damos ya a introducir e vedes que xa está na segunda inseminación e que aparece aquí abaixo a inseminación. Unha vez que eu guardei esta acción, tamén se inicia un proceso en segundo plano donde vai a enviar as accións que eu vai metendo no teléfono no Gesgando, vale? No online. Tanto o de descarga de datos, como o de envío de datos, como o de envío de marcas borradas para borrar as accións que fomos indicando que tiña que borrar, son procesos que se activan cada X tempo, non son inmediatos. Eu, si pincho aquí unha acción e quero ir vela a Gesgando, non vai a estar. Vale, vai estar pasado un tempo. Os tempos dependen dos teléfonos, dependen das redes, de se o teléfono está conectado, non está conectado, porque el ten en memoria un traballo que ten que facer e se non está conectado, hasta que non busque conexión non o vai facer. En teoría, isto está preparado para que cando se reinicie o teléfono sigan os procesos en segundo plano, pero, insisto, hai aplicacións donde lle capamos ese flujo de datos aos teléfonos para mellorar a batería e historias así, que pode ser que afecten a isto, vale? Hai que terlo moi en conta. Bueno, pois esta sería a forma de meter datos de accións reproductivas e consultar datos reproductivos no Gesgandroid. O funcionamento é automático, non temos que enviar accións para que se vexan no Gesgando, nin temos que darlle ao botón de recibilas para velas nós aquí, pero sí que temos que darlle a recibir para ver os datos de calidade de leite, os que se nos permitan ver, vale?
hai que ter isto moi en conta, porque non funciona de forma automática. Isto sería para a parte de ganaderos. A parte de técnicos é distinta, os técnicos teñen outra historia e non descargan as accións automáticamente. Os técnicos teñen que descargar sempre manualmente. Pois isto sería todo.